pásalo neste plano, a primeira cara por abaixo, e despois revólvela ca cara boa que fixeche para aquí, pegadiña a este, sale de abaixo cuadradita. Sale a máquina, sale bordado. E agora non quería salir. O eixo se non vai ben escuadrado, ben desempenado, despois ves un perdido para sacar as rodas dereitas. As rodas tamén teñen que ir ben, ten todo que ir ben, pero miras agora para esas rodas e camiñan dereitas. E se non andaban facendo así, o eixo é a máis baño. Para facelo dereito non se mete no torno, que antes non había tornos, hoxe xa os hai, case se podría facer no torno, pero agora hai que buscar o centro, pelos 4 caras, buscar o centro, e facer unha línea recta de cabo a cabo, e facela dun lado ao outro, pasala dun lado ao outro de cabeza. E despois aí hai que partir, para facer o sentido das rodas hai que partir do centro para este lado tanto, e do centro para este lado do outro tanto. E aquí, máis adiante, menos, porque a roda o eixo entra de cuña. Entonces sale a roda dereita, se non leva as cousas ben, non sale. Bueno, ves, agora como se fai a diferencia para que salga ben? Pois eu a outro non lle fago, Agora isto hai que redondalo, facerlle outras 4 caras e facelo como aquilo despois máis delgado no medio. Pero é que agora antes hai que facer estas cabezas, porque se o arredondo despois non teño líneas para a escuadra, para facer as cousas ben. E despois o eixo ten outra cousa, que a ver se te fixas naquelas rodas, están trascanteadas. Aquela está dereita para arriba, teñen os buracos, os ventanos a viceversa. E iso depende do eixo. É que non se poden poñer iguales, Agora, cando se faga a cabeza do eixo para unha roda, hai que facelo dunha cara e despois a do outro lado da outra, para que salgan as rodas así. Iso depende do eixo.
E aquí estou preparando, trazando o sitio do eixe. Este é o sitio do eixe. O eixe vai para aquí e para ali. A mitad, este é o centro. E agora, claro, para que o carro camiñe dereito ten que ser así, non pode salir atravesado. E aquí non hai línea na masca esta, non hai outra dirección. Podría ser aí. Tá, agora isto non o raio hasta fora porque pasan afora estas furas. Aquí levan as travesas. 75. Eu subín ao alto, alto, eu subín ao curutiño. Eu subín ao alto, alto, donde canta o paxariño. E o muiño roula, roula, e auga fai no roular. E os rapaciños de agora non saben parrafear. E o pandeiro ten a culpa, e o pandeiro ten a toda. E o pandeiro ten a culpa que lle dou e non resoa. E o pandeiro ten a culpa, e o pandeiro ten a toda. E o pandeiro ten a culpa que lle dou. Agora hai que furar todo isto por aquí, de frente unhas para as outras. Teño que coincidir ben, claro, é furar todo. E despois é cando se arma, e despois de que estea armada como está agora, con estas travesas postas, é cando se fan os buracos dos estadullos. E aquí leva un, e aquí leva outro, e aquí leva outro, leva 5 estadullos hasta atrás. E despois é cando se lle poñen os coucillós eses, aquí debaixo. E case xa vai estando terminada. Despois hai que poñerlle as treitoiras, furar outra vez para poñerlle as treitoiras e os estadullos. Que facer ainda dá, Indo polo mar abaixo sentin cantar a sirena. Válgame Dios que ben canta unha. Agora con este eco que se marca a altura do buraco. Cantar escoitei. Entonces, despois todo coincide. Dios que amoriños, amores que eu olvidei. E o pandeiro ten a culpa, e o pandeiro ten a toda. E o pandeiro ten a culpa que lle dou e non resoa. E o pandeiro ten a culpa, e o pandeiro ten a toda. E o pandeiro ten a culpa que lle dou. Teño un amor peneireiro nas cordas do corazón. Sete xastres fan un nome, sete peneireiros non. Sete xastres fan un nome, catorce fan un vestido. Necesitan 28 para firmar un recibo. Isto aquí, que é o sitio do eixe, vai sobre desto, porque a che desta vai revolta despois, vai con isto para baixo e a cara de baixo para arriba. Isto é según está, pónselle agora o eixe aquí, que xa teño marcado, onde é. E aquí ten que ter 90. Mira, velos. De ancho. Non pode ter máis nem menos. E todo eso depende aí onde se enlazan os brazos co cabezallo. E despois aquí atrás, os 90 outra vez. Aquí. E para ter 90, para que o carro salga dereito, que non salga atravesado, ten que ter 45 aquí. Que tamén nos ten. Non pode ter máis para ali nem para este lado. Ten que salir con esa línea. Esta línea é onde se quita todas as medidas do carro. Esta línea. Non hai outra forma de facer de que o carro camiñe dereito sin facelo con o arreglo desa línea. Para facer os cuadros, para todo.
e para repartir e para todo. E hai que, se non for esa línea, non se sabe cal é, pode salir o eixo atravesado. Para poñer estas travesas de aquí tamén fai falta, porque non poden ir atravesadas ao tolo. Ponse a escuadra así. Ei. Agora con esa línea temos isto a escuadra. Pero todo depende desta raya. Esta raya do medio de punta a cabo, esa é a que ten o reglamento de todo. Esa línea, e aí, vai o eixo aí, onde se necesita que vai atrás ou adiante, e con esa línea e unha escuadra, e unha regua, poño dele aquí e sale, as rodas non salen atravesadas, o eixo non sale atravesado. Igual as travesas estas que leva aquí unha, aquí outra, e aquí outra, e aquí outra, e aquí outra, castiño ali fora. E todo depende desta línea do centro. Se queredes cantar ben, neniñas do loito, loito. Se queredes cantar ben, no. Teño que buscarlle o centro. Isto que vou facer agora hai que facelo ao principio, porque se fai despois, este chamanlle a fura do eixo. Se se fai despois non hai medida para salir a roda torcida, hai que facelo agora. Este é o punto do medio. Agora isto é con que se lle dá a medida a roda, é como se fai redonda. Válgame Dios que ben canta unha cousa tan pequena. Bueno, pois agora teño que desfacelas, preservalas, pero todo eso que dei para fora sobra. Agora é cando se ve como está feito isto. Estas tres pezas son unidas por estas que é unha peza que atravesa desde ali e aquí. Hai que furar todo eso, todo isto, e teñen que ir xustiñas, non poden ir de calquera maneira, senón esta é a vida do carro e é a madre do carro. E agora vou na serrar de arredor, quitarlle o que sobra. Antes tiña que facelo ca macheta, agora xa teño algo máis. Xa o fago ca serra. Estas pezas, preparadas, claro, a madeira para os carros, serradas xa con esas medidas, ten que ter os 32 e as cambas de aquí para arriba 31. E dan 93, 94 de altura para os carros deste país, teñen que ter esa altura, son máis baixos non valen, e máis altos tampouco. O sea que xa son serradas con condicións. E de gordo 10, ou 12, ou 11. E despois de largo 1 metro. Teñen que ter 1 metro porque é o que ten, agora non o ten porque xa ten medidas concretas, agora ten 94, que é do que se vai quedar a roda, de feita, determinada, despois a ferra por arriba, que teñen esas tamén. Entonces, a madeira cortase nesas condicións e gárdase nun sitio que non di o sol nin a auga, que sea seco e sano, por exemplo, inis abaixo, estuvo inis abaixo, de pé ten cousas moi boas e moi malas. A que é peza boa é raro que non teña grietas, porque ao secarse, ao degachar, arma unhas grietas. A que é ruín non fai esas grietas. Entonces, esas grietas, pois hai que toleralas, moito que escarabillar para dar amañado a un carro, se ha de ir ben. 10 ou 15 anos de tirado para poderlo poñer, senón non está seco. Porque se non está seco, despois aquí, baila no medio. Por moi ben posto que vaya, baila. E o eixo hai que mazalo. Antes de poñelo hai que mazalo que floxe 1 milímetro por cada lado. Porque se non se maza antes, ao andar mazase despois. E ali floxe o carro, chamalle ladrar. Ladra o carro. Vedes as grietas das que vos falaba? Esta madeira é boa, se non fendera non era boa. Hai algunha que é boa e non fende, pero iso é pouco, ás veces. Marco agora todo alrededor, para quitarlle de aquí para fora. Para quitarlle de aquí para fora todo o alleio ca macheta, e ca garlopa.
Ou algunhas veces sacollo co serrucho tamén, porque o camachete é moi antigo. Pero te tiña que ser camachete. Antes era así. Voulle marcar todo alrededor o que sobra tamén pre... Esta raya agora faiselle para sacar a mitad deste lado e a outra mitad polo outro lado, para que a roda quede dereita, ou quede ao centro da madeira na máis. E ten que ser así porque hai que facela desempenada, senón a roda despois camiña ao tolo. Hai que facela, para que salga ben, hai que facela ben, senón non sale. Agora, suelo facelo co serrucho, que se traballa menos, faise mellor co serrucho que con este camachete. Pero é que se fago co serrucho, antes non había serrucho, nin nada, tiña que ser camachete. E hai que facelo camachete. Arrimo aquí e prendo porque ten que ser en forma de poder traballar e co banco me teña mau dela, ten que ser unha cousa pesada, que se non vale calquera cousa para prender a roda, porque senón non para. A roda vai feita de 3 pezas, un é o medio, o peón, e as outras son as cambas. Agora, desde que o teña preparado todo como aquela, fai que lle facer aquí unhas ventanas. Unhas ventanas xa están marcadas aquí. Eso é des que estean feitas de todo, é o último que se lles fai. E despois poñerlle as cintas, encintalas, e despois ferralas e armalas. Isto leva moito tempo de Dios fazer isto. E aquí teño todo marcado como o entendo facilmente, nada máis me fai falta ter as medidas, porque teño aquí apuntadas medidas de largo 44, de ancho de aquí, desde a ventana aquí 16, os teño ali apuntados, e aquí 18, de ventano 18, porque hai que facer aquí abaixo un rebaixe, a partir do centro é onde hai que partir todo. Agora con un compás é como se fai. E non se pode traballar o tolo. O carpinteiro este é a madre do carpinteiro. O serrucho hai que untalo. E as outras ferramentas tamén. Senón non traballa. E sempre.
Agora van preparando o ventano este da roda. Hai que facelo todo a unha, pero despois isto é para que vexan ustedes como é, e despois xa o farei. Floxo, é? Esta media aproximada. Agora hai que poñer este ferro ese, empeza aquí, aí dalle volta por aquí, esta distancia, e dá volta por ali, ten que vir aquí o clavo enganchar nisto, o clavo dá a volta todo, pero ben posto, senón non vale, hai que poñelo ben, e para poñelo ben xa estamos falando do que hai, leva un cacho. Isto hai que marcalo todo alrededor, para cortar, que hai que facer sitio para o ferro. Pois o ferro cumple a función de que isto non se desarme. Ao metelo aí leva moita presión e ten que ir o madeiro seguro, senón abre. Agora xa fixen ca serra os cortes, agora vou sacar ca estrencha, facer o rebaixo ca trencha, vale? A madeira ten moitos secretos que nai do sabe. Isto que estou facendo agora, unhas veces dá a labra para un lado e outras veces dá para outra. Non se pode ir en contra da labra, é perder o tempo e botar todo a perder. Hai que darlle para o lado que dí a labra, senón non vai, Vou repasar ca escofina porque senón a trencha non queda ben. E agora repaso ca escofina e poño ben. E probo para ver como queda, senón... Ben por aquí, vou facer o rebaixo do outro lado igual que deste, por aquí, e cando termina aquí, este clavo, o último que clava no outro por este lado, que xa está posto. E se lle sobra algo de largo, cortase. E ten que quedar ben, a cojones.
Agora imos probando isto, estamos probando isto, que hai que probalo varias veces, que non é chegar e a poñer. Hai que facelo que quede seguro, senón non vale. Agora non vai andar porque non hai vacas para tirar polo carro, nin se necesita o carro para nada, para traballar. Pero é que se tuvera que traballar o carro antes, o andar mázase, é floxa, e despois non vale. Ten que quedar moi ben mangado, non pode quedar mal. É que ten que quedar moi centrado e quedar moi ben. E isto é un secreto que naido sabe. Únicamente que se estea ali cando están eixando un carro. E o carpinteiro non conta a nadie, nin dice nada, fai no cala, e naida sabe que o eixe ten que ir mazado. Porque se non se maza antes, despois floxe, non vai apretado. Agora isto ponse así, unha de atrás e a outra de adiante. E aquí faiselles un sitio pro eixe, e poñense a medida, o eixe metese aí no medio, e nin se desmanga, nin hai maneira de que se dá volta, non se desfai, o carro queda nunha peza sola. E daqui lado igual. E aquí leva unhas... A de atrás é fixa, vai posta fixa. E a de adiante abre para diante e para atrás según se queira. Unhas chismas, unhas cuñas que leva aí que lle chaman apeladoiras. Para axustar a roda ou as treituras o eixe para que non ande bailando. Según se vai agastando, vai se apertando. E que agora leva espiós. Para despois ter onde atar a mercancía que se lle pon ao carro con estes chismas entran hasta aquí abaixo e así. E despois este cacho hai que arreglar. É onde se prende a corda para atar o carro. Un elía, outro elía, leva 4. Estes son os estadullos, leva 5 de cada lado. E isto é chamanlle o tentemozo, para que o carro estea posto aquí, leva o posto aquí. E aquí con un ferro que pasa por arriba, e furase por aquí, e isto anda así, para atrás e para diante. Porque senón igual apaña as vacas e despois reventan as vacas ou o carro ou algo para dar no suelo e non nos deixa andar. Pero como sempre vai así para atrás, nunca fai iso, porque leva a forma de xirar. Esa é a chave, unha aí e a outra aquí.
Precargar todo o que cargas nil fai en falda os talullos. Se non caiche. Está moi alto o chambaril. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu baixo tamén, que a señalidade me espanta. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu baixo tamén, que a señalidade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como mar subido, al que as regadas sauroso, fai seño arreglo chino. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu baixo tamén, que a señalidade me espanta. O meu carro é celenadura, sabe se carballo e freixo, que fermosa a súa feitura.